Globos, bandeiras, manifesto e ata música, todo uniuse en Cambados para dar forma á celebración do acto Panos Brancos contra a droga, organizado pola Fundación Galega contra o Narcotráfico. O que aquí hoxe se fai en Cambados recorda aquela xente, aquelas mamás, aquela operación Nécora, aqueles xuíces, aqueles policías, aqueles guardias civiles que intentaron poñerlle a proba ese mundo sin criminalizar, pero desde a Fundación Galega contra o Narcotráfico estamos razonablemente satisfeitos, pero non podemos tirar a toalla. Fai 27 anos, un grupo de mulleres e homes da comarca de Cambados en particular, pasamos medo. E víamos como se morrían os xóvenes e puxémonos ao frente cando o Concello os calificaba de locas. A cita que este ano coincidiu co Día Internacional contra a Droga rincou ás 11 da mañá coa lectura dun manifesto que seguiron decenas de veciños que se achegaron ata a praza do Concello. Que é un problema que temos todavía latente, ainda que está solapado e parece que non se ve tanto, para que sigamos loitando e sigamos falando cos nosos xóvenes e cos nosos nenos e nenas para decirlles non á droga e si á vida. Nos actos tamén participaron os nenos que asisten ao campamento de verán organizado polo Concello. Eles foron os encargados dunha solta de globos brancos. Tamén asistiron como representantes do futuro e do importante que resulta a prevención na loita contra as drogas. Non esquecernos que aí é onde temos que insistir e impulsar para que despois teñamos uns xóvenes, como decía o presidente, que sepan que non hai que, se non bebes alcohol, se non te metes drogas e se non consumes, non eres divertido. Que demos un paso máis. Que se fale da posible legalización e tamén nun mundo global. Un problema global ten que ter solucións globais, unha xurisdición universal basada nos dereitos humanos. O Concello tamén despregou unha gran bandeira branca na que ademais os asistentes plasmaron as súas sinaturas e desexos para esta loita contra as drogas. Entón, mentras haxa un toxicómano, mentras haxa descargas, por mar, por terra, por aire, a Fundación Galega contra o Narcotráfico, apoiado por tanta boa xente, intentará dicirlle non ás drogas e que, como sempre dicimos nós, e como acabamos de dicir, que Galicia e as Rías Baixas se coñezan no mundo inteiro polo que? Polo marisqueo, pola xente boa, polos empresarios, polos seus políticos honrados, polas súas forzas e corpos de Estado que traballan arreo. A proposta da Fundación Galega contra o Narcotráfico contou co apoio da Federación Galega de Municipios e Provincias, polo que moitos concellos penduraron tamén dunha bandeira branca das súas fachadas.